tal, señoras e señores? Benvidos á Cociña en Directo na Televisión de Galicia. Son as 6:34 da tarde. Como sempre dicimos, todos os días dicimos que receitas é cousa vosa. Da xente que está na casa que envían todos os días ao noso teléfono e tamén ao noso Instagram esas receitas. Pero os cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor. Xulio e Merche, un aplauso para eles. Vamos. Que tal? Ves como veño, Ves como un toro, Home. Dios, que pasou? Que Polo hat-trick. Ves polo hat-trick? Levas dúas seguidas? Sí. Xa estás contento? E non levas a conta, o que? Non. Pois sí. Porque xa levas ti. Home, claro. Non. E Merchi, que ven esta semana por primeira vez hoxe, Que non vai a ser, non van a ser non vai tres. gañar. Pois vouche dar unha sorpresa. Veña. Porque imos facer algo que che gusta. Xa verás. Atención todo o mundo na casa porque imos ver o que nos trae hoxe Mari, de Pontevedra. Chámome Mari e son de Pontevedra. Vou a facer un flan de moca. Mezclar todos estes ingredientes coa batidora e de seguido botas en un molde previamente untado co caramelo e ponse no forno o baño de María durante 35 minutos a 170 grados. Cando o flan xa estea frío, desmóldase e adórnase coa nata montada. Está moi bo. Saludos. Aí está Mario da cidade do Lérez que hoxe vai traer flan, que a min particularmente o flan encanta. Me sabes por qué? Porque miña avó, sempre que vou vela a Lugo, que lle mando un bico a miña avó Leonor, sempre me ten flan. Sempre, non hai un día que non teña polo ou flan. As dúas cousas teñen que ir, así que... É un dos das clásico. lambetadas máis ricas Sí. que hai. Que vas facer ti? Eu vou facer un flan, por suposto. Correcto, vale, gracias, Merchi. Pero voulle botar un pouquiño de leite condensado e un toque coa crema de augardente. Como? Augardente? Sí. Augardente? A estas horas, na televisión? Sí. Bueno, ves, En directo. Isto vai ser un espectáculo, Xa, con leite condensado. Boísimos. Uns flans que de verdade están Vai ser riquísimos. super doces. Non, porque non leva azúcar, só Empalagoso, leva... empalagoso. Veremos. Non leva azúcar. Veremos. Non leva pouco. E Xulio, Pois eu vou morrer ao pau con Mari, a muerte. O sea- Tal cual. Flan de moca. Hasta os cacahuetes, fíjate. vale, o sea, Sí, queres gañar Eu vou outro día asegurar. máis, Claro, queres vou gañar outro día asegurar, máis, vou claro, asegurar. e vai por... No, vai... pero sabes por que vou facer o flan de moca? Na miña comunión miña nai fíxome tarta de moca. Xa. E non me esqueceu máis ese sabor. Vale, entón queres... Gústame moito. Perfecto, pois veña, ala, a cociñar. Tens que me axudar a carrexar, sí. Mira, cóllemo leite, por favor. Este para min é para Ainda ti. por riba, o sea, ainda Cóllemo por riba. azúcar tamén, No, por favor. azúcar, vas a botar azúcar ao Home, final? sí, claro, sí, porque... ti- Este é o meu, tes que levar No, aquel. huevos... Déxame 4. Has collido algún? Sí, pono aquí no azúcar, mira. No, eso non se pode facer. Barben? Sí, home, Pues veña, vámonos. isto é un escándalo. Pois sabes que teño que empezar con Merchi. Sí, pero... Deixame aquí e vais ponde queiras. Ti traballa e listo, non? Bueno, pois marcho con Merchi. Moi ben. Marcho con Merchi, é así. Vente comigo, vente comigo. A ver, Merchi, vas facer o caramelo, entendo, E eu non? vou facer o caramelo, Para sí. comezar, vale. 75 gramos de azúcar e un pouquiño de auga. E deixamos aí que se faga só. Bueno, isto é algo que levamos xa facendo moitos días no Voltas co Prato, Xa fixemos moitas veces caramelo, así que fácil para a xente da casa. 75 gramos, dixeches? Sí. De azúcar, un pouco de auga e que se faga. E vamos facer Pouquiño a 6 pouco. flans individuais. 6 flans individuais. Sí. Un pa min, outro pa ti, outro pa Xulio, outro pa María convidada e os outros dous. Quen chegue primeiro que aquí que se probe. empeza a pelear a xente, E vamos poñer aquí neste caciño un pouco de auga quente. Vale. Para despois, cando fagamos os flans, temos que facelos ao baño de María. Entón, vai levar auga. Tencho unha pregunta que facer. Veña, a ver, Porque eu sempre que fago un caramelo, que estaba falando deles, quédame como duro. Entón, cal é o segredo para que che quede Mira, ben? nos flans o primeiro día sempre vai a quedar, vaise desprender pouquiño caramelo do flan. Pero se deixas ese flan para o día seguinte, xa tes moito máis caramelo. O sea, é como aos callos. O Sempre está está mellor ao mellor o segundo día. todas- Hai que facer o mesmo, entón, non? Vale, De perfecto. todas formas, ao sacar o baño de María do forno, cambiamos a esa auga quente por auga fría. Entón aí tamén axuda a desprender un pouco o caramelo. Ves? Non sabía isto. Bueno, vale. Merchis. Estás pendente ti aí do... Sí. Vas lle dar aos ovos, non? Sí. Vale, pois, mentras tanto, eu aproveito para recordarlle á xente que nos está vendo que pode chamar, O teléfono dá voltas co prato, vai aparecer aí o teléfono e podedes comentar as receitas. Xa sabedes, podedes decir se vos gusta máis a receita de flan de Xulio ou de Mercho, que queirades. Tedes aí 664-4834-19. E imos repartir cartiños, Que esta semana estamos dando moito máis. Estamos todas as semanas dando cartos, pero esta semana especialmente, que nos gusta dar cartos. 50 euros dunha vez, 50 da outra, chamade ao voltas co prato que podedes gañar e ademais pasadelo ben falando con nós. Veña. Bueno, temos aquí os moldes.
En canto estea o caramelo, botamos xa nos moldes. E mentres vou ir batendo os 4 ovos. Quero que dupliquen máis ben o volume. Entón voulle ir dando, como non se gusta a eléctrica, doulle con manual. Sí. Pois atención, é que vai facer a má. Eu vou marchando pois de Xulio, ti vai traballando, ti o teu. Hola. Hola. Que tal? Muy ben. Que te vexo, Botei aquí aproximadamente uns 150 gramos de azúcar. Vale. Vale? E botelle... Ela botoulle 75 caramelo, ti 150. No, 150 ao flan. Xa, porque eres así. No, aquí hai uns 75, 100, 125... O caramelo. A ollo, máis ou menos. Vale. Importante, o caramelo non tocalo, vale? Pódese mover así un pouquiño, pero non meterlle nin unha culler, nin unha varilla, nin nada. Entón, si che meto isto, estrajocho. Estrajocho a ti. Mira, aquí teño eso, que che dixen 150 de azúcar, e a única variación que fago sobre a receita de Mari é un yogur griego. Vale? Un yogur griego, para qué? Porque quero que quede un poquinho máis cremoso, vale? Medio litro de leite que teño aí a quentar e 5 ovos. Pois mira, vamos a preguntar a Mari a ver que lle parece eso do yogur griego, vale? Vale. Que pase, por favor, a convidado do día de hoxe, que pase con nós con Mari de Pontevedra. Un aplauso para ela. Vente, Mari, vente, por onde queires ti, pasa por aquí, vente comigo, vente comigo. Como estás? Benvida. Ben, gracias. A ver, arrímate para aquí, para adiante. Hola, bueno, Mari. di Xulio que el non vai respetar a túa receita, vai respetar máis ben a túa receita, excepto que lle vai botar yogur grego. O leite, un poquinho de yogur grego, va darlle así cremosidade. Mira, o caramelo xa o teño. Polo demais, vou a facer tal cual. Ui, como afumea iso, non? Claro, pois xa está o caramelo feito. Afumea moito o caramelo, Mari. Sí. Mira. Sí. Mima, que che parece iso de que lle bote yogur griego? A ver, que vai salir aí. Vai quedar moi cremosiño, xa verás como che vai gustar. Por que dixeches a ver? Non te fíes dele, ou? Sí, fíame, como Eso, non. bueno, non puxeches cara de que te fiaras moito. Non, é verdad. Mira, aí vai. Isto sabes para qué? Para que sea máis fácil de lavar despois. Así xa vai disolvendo o caramelo, deixo por aquí abaixo. Sabe. Que boa persoa é. Sabe, non acaba de empezar nisto. Bueno, Mari, entón que ti eres moito de facer flans, non? Gústeche? Bueno, fago varios postres diferentes. Pero para quen nos faz? Para ti, para a casa? Para a casa, para a familia, que teño moita. Ves? Teño moita, sí. Tes netos, fillos? Netos e bisnetos. Como bisnetos? Bisnetos tamén, teño 2. Claro, pero eres nova para ter bisnetos, non? No, eso parece ti. Bueno, eu vexo-te ben, Eu vexo-te ben, entón. Xa teño moitos anos. Pero gustalle o flan aos bisnetos tamén. Ai, sí, a todos. Claro, é que a quen non lle gusta o flan. Vamos ver o de Merche, a ver como está. A ver. Mira, estou facendo o caramelo, vai facéndose pouquiño a pouco. Mais despaciño que o dele, Sí. Nunca quero que quede un caramelo rubio. Vale, que non quede moi oscuro, porque senón, se nos pasamos, despois amarga. E nunca é igual o caramelo que lle botas no primeiro molde que o que botas no último. Por que? Porque sigue facéndose. Entón, o primeiro sempre máis rubio, o último máis moreniño. Entón queda máis amargo o último. Hai que ter cuidado que non chegue a ser amargo, vale? Ves, estas cousas eu non tiña ni idea. Sí, eu sí. No, xa, Mari, porque ti eres un especialista. Ti sabes moito de cociña, ti cociñas moito. Bueno, levo 58 anos cociñando. 58 anos? Casada e cociñando. Claro, na casa cociñas. Na casa. Pois eu teño 30 e levo 30 sin pejar pa o auga. Ai, madre, pois tens que empezar, Mari, Non te eche ben. De verdade. Ti non biches que fino estou. Isto é que non como nada, Sí. É así. E os fillos e os netos e todos xa saben cociñar. Sí, todos. porque son listos, non como a min. Desde pequenos. Claro. É diferente que queiras ou que non. Claro, eso é certo. Tamén tens que cociñar moitas veces por necesidade. Claro. Bueno, cal che parece que vai mellor, Mari? Cal crees que vai gañar? O de Xulio ou o de Merche? Hombre, teñen boa pinta ahora de momento. Os dous. Os dous. Vale, entón non te molles de momento. No, de momento non, porque teño que ter algunha cousa máis para ver. Tens razón. Solo con caramelo, cañotas tamén. Bueno, eu teño que preguntar, é a pregunta de rigor. Entón, agora, sabes que vou facer? Pedirche que vayas á zona de sufridores, que te sentes ali naquela cadeira e despois chámote, vale? Moi ben. Un aplauso para Mari de Pontevedra, que está con nós hoxe. No voltas co prato. Gracias. Que maravilla de muller, Xulio? Sí, mira, verdad? Eu xa teño leite fervendo. Ui, fervendo moito, Voulle baixar. Para, que temos chamada telefónica a alguén que quere falar con nós. Hola, José, que tal? Hola. José ou Pepe? José, Pepe, como que van igual. Vale, perfecto. Pois Pepe de Ames. A ver, Pepe, como estás? Bueno, pues aquí tirando para diante, non hai que ir para atrás. Entón, xa. Nunca peor, non?
Digo eu. Nunca peor. Hai que ir indo, como din os vellos, non? Hai que ir indo. Exacto. Hai que ir tirando pouco a pouco. Bueno, Pepe, a ver, contame. Eres moito de flan, de postres? Bueno, eu son de todo, pero porque fun cociñeiro, aí Julio sabio ben. Entendinche fun conselleiro, e dixen eu, Fun cociñeiro, traballou comigo. Traballou contigo? Sí. Que dis? Sí, no Pazo de Vendoiro, verdad, José? Que dis? Sí. A mí parecía má voz. Claro, por Juliño. No, Pepe, ti xa chamaches algunha vez ao programa, chamou outra verdad? vez, sí. Sí. Ves, xa me parecía a min. Bueno, eres un fiel espectador. Pois, quen crees que vai mellor dos dous? Teño que chamar máis porque me gusta moito. Pois chama cando queres, tens que vir. Ah, sí. Vale, Claro. non hai problema, está feito. Xa está. A ver, quen vai gañar hoxe? Eu non te podo decir porque non estou aí e non provei, pero a min os de Julio gustame moito, Todo o de Xulio está ben, como Hombre, traballaches con porque el, yo claro. sei, Debes de teño cartos, probado. oiches, Pepe, debes de cartos ou algo? No. Non, que como traballei con el casi 3 anos, non, Julio? Sí, 3 anos, di, por aí. Sí. Sí. Ainda vos coñecedes. Moito tomemos aí un fin de semana moi duros, pero, bueno, non vamos ben. De traballo, Bueno, José, días duros de traballo. José, pois vente un día por aquí, vale, un bico enorme para ti. Vale, bico, pois está José. feito, a vosotros igual. Veña, chao. Veña. Un bico Un enorme, abrazo. chao. Como vas, chao. querido? Moi ben. Super boa persona este home. Super boa persoa, sí, véselle. Moi traballador e boa persona. Mira, eu teño leite quente, voulle botar 2 sobreciños de café soluble, vale? Vale. Descafeinado neste caso, para que podan tomar Vale, tamén como os Mari. nenos. Mari fixo, sí, non? Claro. Vale. Simplemente mesturámolo aí. Sabes que encántame o café soluble, eh? Sí. Uah, A chicoria. o sabor encántame, non sei. E agora con Pero se o queres de cacao, faz igual. Igual. Botas Claro, en vez de Eso, no café soluble. Eso vale. E agora hai que ir botando pouco a pouco para que non nos calle o ovo. Vale. Entón vamos mesturando para que vaya collendo temperatura o ovo sin callar. Vale. O que queremos é que quede... É que se che calla aquí xa non val para nada, xa tens que volver a empezar. Bueno, non, o que pasa é que igual hai que meterlle unha batidora para arreglalo. Tamén, despois. E como non queremos batidoras, Vale, pois mira, queda aí, vou con Merche, este xa está rematando, vamos con Merche, a ver. Hola, Merche. Teño os ovos batidos, vou botándolle o leite. Vale. 3/4 litros de leite. Vale. O sea, 75. 750 mililitros. Sí. 75 centilitros, non? Tamén. Non? Ueu. Moi ben. Botas aí. Botámoslle E que lle botas tamén? a crema de aguardente. Un vale. chiquitiño. Isto vai a ser o que lle dá o sabor un pouco diferente. Por dalle o toque. Aí vamos. Veña, mentres ti quedes aí dándolle o toque, voulle contar 4 cousiñas sobre o flan aos galegos e galegas, porque polo visto xa nos tempos dos romanos facían algo similar ao flan. Pero ollo, que non foi ata na Idade Media que se comezou a elaborar con azucre e caramelo. E aí, como era de esperar, cambiou o conto pa mellor, O maravilloso desta lambetada é a súa simplicidade. É algo, pois, casi máxico, podemos decir. Só hai que cocer leite e ovo ao mallo María e deixalo refriar. Así de simples, en máis. Obviamente, con aromáticos e outros ingredientes, mellora moitísimo a cousa, como se vedes a como estamos facendo aquí no programa. Neste ancho mundo, hai quen lle bota doce de leite ou café. E tamén son moi celebrados os que levan queixo, yogur ou froita. As posibilidades dun pequeno flan son case como vedes infinitas. Como curiosidade anotada, direivos que, se queredes probar un flan no Perú, tedes que preguntar polo leite asado. E se estades en Venezuela, o quesillo. É o que se lle parece así máis ou menos. E alá, por México, chamanlle flan napolitano, que na miña opinión eu creo que é un nome bastante bonito, non? Flan napolitano, ponme un flan napolitano. Xulio, posme un flan napolitano. Pois estou cho poñendo... Estás facendo 6 flans napolitanos. 6 flans napolitanos. Vale, tes o caramelo. Pasei o almohado para aquí. Vale. E rellenamos os 6 flans. Ajá. Que eu penso que vai ser máis ou menos o que nos leva esta xerra. A ver si clavaches, a ver si clavou a medida, A ver si clavou a medida. Non, vaiche sobrar. Se na clavei, xa fago para clavara. Vaiche sobrar. Non vai sobrar tal. Vai sobrar. Que non sobra, que hai que completar todo, hombre. Ten que ir ben cheo. Vais che botar. Que non se bota. Sí. Que non seas testán. Ríete por min, que se vai botar. Ao final vas levar. Mira. Aí está, aí está. Mira, que sobrou. Quero probar? Non, deixo para ti. Vamos mira con Merche. Vamos con Merche. Veña, e sigue aí o teu. Olha, a ver, se ti tamén vas botar aí.
Falta botarlle os 400 de leite condensado Mi madriña, leite condensado. e unha latiña das 400, pequenas. 400, 400. Iso é unha carreta de leite condensada, 400 de leite Eso condensado é pa quedar sobre cego de 3 diabetes. cuartos litros de leite enteiro, 4 ovos. E, como levo leite condensado, xa non lle botamos azúcar. Xa, porque xa leva leite condensado. É normal. Cá, É como ter... Dous nenos pequenos, sí, exactamente igual. Somos como os bisnetos. de Mari. Ai, Dios. Vale, pois xa Moi ben. temos o amoado listo e agora hai que metelo nas planeiras. Sí, pero telo que... Onde vas botar? Vale botar? Como Ah, vale botar, O sí. cullerón. Vale, vale. A ti sí que che vai sobrar. Non, eso ten auga, non? Vale, vale. Xa así. E hai que enchelos ben hasta arriba. Por vale? qué? Por que hai que enchelo hasta arriba? Porque miña nai sempre o fixo así, hasta Ah, arriba vale. de todo. Porque cando comes un flan, Vale, queres vale. comer un flan, non queres comer medio. Vale, E vale, despois no forno sempre baixan un pouquiño. Eso non pasa como os biscoitos, non sube, ou sí? Moi pouquiñas veces, un pouquiño a veces... O callar, non? Si, ás veces faiselle unha globiña. Ajá. Pero... Se Vale, todo vale. vai ben, non debería pasarlle nada diso. Vale, pois vamos alá coa pregunta de concurso, señoras e señores. 50 euros en xogo. Que licor lle bota Merchi aos seus flans? 50 euros. Que licor lle bota Merchi aos seus flans? Crema de orujo. Ou crema de augardente. Alguén che preguntou a resposta? Non. É para que dixetes. 50 Eu euros en digo, xogo, veña, ala. Comezad a chamar. Que licor lle bota Merchi aos seus flans? Ala. Mira, despois facemos os outros 6, Ajá. porque está pensado isto para facer máis, vale? Vale. Si te fixeches demais por si acaso. Foi máis porque está moi bos e despois vai a querer Porque probar todo o mundo. Non, porque aquí hai moita xente traballando, non vas deixar a xente sin brindar. E a do público que? Entendes? Claro. E isto despois que? Ao forno? O forno, forno moi baixiño, vai a estar Vale. a 160 grados e van a estar 40 minutiños. 160 grados, 40 minutiños. Anotade, importante. Forno baixiño. 160 grados, 40 minutiños. Vale. Temos aquí auga quente e xa lle botamos Ao redor. aí para ir ao Ala. forno, vale? Para que se faga. Eso é para que se faga o O baño baño de non? María, Claro. sí. Aí estamos, vale? Por que? Eu xa estou. Pero espera, por Que? que non se poden poñer sin agua no forno? Porque queres facelos o baño de María. Se queres facer o baño de María ten que haber auga. Claro, se Xa, non eso xa. fas un bizcoito, se non... Claro, non si queda non- igual. non Esa, queda- sabes, non a queda textura igual. de flan ten que ser Vale, o baño vale. de María. Tedes todo preparado para ir ao forno? Eu sí. Sí? Sí. Estamos os dous. Xulio, tamén. Mira onde estou, esperando. Vale, veña, va, pois veña. Vamos aos fornos. Vamos aos fornos. Eso é, así me gusta. Vamos aos fornos. Epa, aí está. Metemos no forno os dous. Xulio, ti das solo. Necesitas axuda? Non me- Señor, sí ou non? Case me cae, Está ben? Vale. Canto tempo deixas ti, dixeches? 40 minutos. Canta temperatura? 150? 160. 160. 40 minutos, 160. Ti canto tempo? Igual. 40 minutos? 40 minutos, 160 grados. Xa está. Xa está. Xa non hai nada máis que facer. Nada máis. Pero Bueno, ti eu vas vou a facer algo. eu vou facer vou facer un para. acompañamento El po- aquí dixo que iba a facer algo. o meu flan. A ver. Mira, xa que lle metín yogur dentro, Vale. vou meter tamén yogur fora. Ajá. Vale, un yogur. Vou facer unha especie de stracciatella. Sei Sabes o qué? Sei como se di stracciatella, sí. Pero sabes o qué? É comí moitas Sabes o veces qué? yogur de É stracciatella. un preparado lácteo con virutiñas de De chocolate. chocolate, sí. Pois eso é. O yogur de stracciatella. O yogur de Preparado stracciatella. lácteo. ¿No? Xeado de Joa, stracciatella. que pereza. Preparado lácteo. Eu non sei para que intento explicarche nada. Bueno, Vale. pues mira, Preparado botámoslle lácteo. o yogur, un pouquiño de leite, porque queremos Vale. facer unha salsiña. Vamos a botar un pouquiño de azúcar, porque é un yogur natural. Uau. Gusta o yogur natural con azúcar? A min gústame xa... Va, ti gústache natural, todo porque és un sí, enchedoiro. Sí, sen nada xa o como, Eso, ves, entón, E entón, despois, que faz? Botas as virutas de le vamos a chocolate botar na aquí máis? as virutas. Sí, isto podémolo, se queremos facer, se temos un flan moi doce, podemos lle botar un pouquiño de ácido, Vale. un chorriño de limón, un Porque chorriño che de limón, quedaron con moi cuidado. doces os flans. Perdón. Quedaronche moi doces os flans. Home, creo que tanto como os teus non. E agora, botámoslle as virutiñas. 50 euros que hai en xogo no Voltas co Prato. A ver quen está do outro lado do fío telefónico. José de Forcaré, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Que tal? Como estás? Ben, ben. A ver, eres ti tamén de 12, non? Bueno, son máis de sobrado que de 12. Claro, pero, entón ti eres máis de 50 euros que de quedar sin eles, verdad? Tamén, Sí, tamén. xa, dábame a min a idea tamén, sí. Pois, non sei, ti que estás vendo o programa, non sei se tes así algunha idea de cal dos dous pode gañar. Bueno, normalmente está ganando Merchi, pero Julio tamén pode ganar.
Normalmente estás ganando Merchi. Moi ben. Eso é unha normalidade relativa. É unha normalidade relativa, pero bueno, está moi ben, José, está moi ben. Normalmente está ganando Merchi. Veña, pois por 50... A mí gustan os dous, Así me gusta, teñes que gustar os dous. Pois por 50 euros, que licor lle bota Merchi ao seu flan? Home, o meu licor preferido, aguardente. Cal é o de? Aguardente. Moi ben, veña. Era crema de aguardente, pero bueno, vouche dar por boa, vale? Non pasa nada. 50 euros que van para Forcarei, vale? Veña. Veña, un bico gigantesco. Chao. Chao, chao. Chao, chao. Bueno, ahora quedamos aquí contigo só por ver un pouquiño isto, non? Que fixeches aquí, veña. Mira, como quedou, queda unha texturiña de salsa, as frutinhas de chocolate. Despois, Mari botalle cacahuetes. Eu voulle dar unha voltiña tamén aos cacahuetes. Cacahuetes de chocolate. Con guitos. Aí xa é a marca, non tienes por que dicirlo. Con guitos. Vale, moi ben. Que se poñan como queiran. Vale, perfecto. Somos los con guitos e estamos requete bien. Vale, xa está, veña. Rellenos de chocolate. Sí. O sea, cubiertos de chocolate con cuerpo de cacahuete. Pois este, vale. Veña. Despois teño tamén unha poquinha amêndoa picada para botar aí por riba para dar un toquiño crujiente tamén ao flan. Gústame. Vale, pois veña, prepara todo porque vou ir falar co público ahora. Porque teño por aí a Mari, entón xa falo con ela, cas amigas que están de redor, entendes? Veña, vou falar con Mari por aí. A ver, deixádeme pasar. A ver, Mari, ti como vas? Vas ben? Eu vou ben. Sí, vas ben. Ti tes micro, ti non che teño que poñer o micro. Ti vas ben? Vou ben. Sí. Como estás vendo a situación? Estupendamente. Sí. Ti cando faz o flan na casa, tes algunha variedade maiores ou faz solo o que nos mandaches? Non, fajo outros tipos tamén. Viñaches con algunha amiga ou viñaches así sola? Eu estou rodeada de amigas. Todo amigas? Bueno, pues vamos a preguntar ás amigas, a ver. Hola, que tal? Hola. Como se chama? Esperanza. A ver, Esperanza, vostede como fai o flan? Eu fago esta cosa. Sí. Que non, en miña casa non lle gusta. Non lles gusta? Entón, que postre lles gusta? Pois outras cousas. Pero algo, non sei, algo dulce... Sí, sí, non? sí. Hai alguén que lle guste aquí o flan, ou que faga flan na casa? Hai alguén ou non? Sí, vostede, espera, temos aquí unha señora que fai flan na casa. A ver, vostede fai flan? Sí, sí. E que tal? Como fai? Muy bueno, buenísimo. É moi simple, pero está buenísimo. Claro, xa di vostede que está bo. Sí, sí, xa non sí. non o trae para probar. Todos os que probaron o flan que eu fajo están encantados. Como se chama vostede? Virginia, Virginia, de onde ven? de Pontevedra, Tamén. de Pollo. Virginia de Pollo de Pontevedra acaba de comprometerse, inda que ela non o sabía, a vir ao voltas co prato Ai, mi a traer o seu flan para todo o equipo máis unha receita para o programa. Ou non? Sí, é así. Pero é o máis simple que hai, pero é o máis rico que hai. Vamos dar un aplauso a Virginia de Pontevedra, por favor. Que maravilla. Mari, vaste vir conmigo, vamos ir para lá, vale? Veña, vente conmigo. Vou intentar salir por aquí. Vamos por aí, tire por aí, Mari. Tira recto, ti tira recto. Ponte aí na mitad conmigo, Aquí. Mari está ben situada. Mari, chegou o momento máis importante que é abrir o forno. Van a abrir os fornos. Ves, cando só o pavo neste programa é que está todo cociñado. Vale. Abrimos os fornos. Bueno. Pois veña, ti axúdalle a Merchi ou axúdalle a Xuli. Veña, vamos alá, abrimos os fornos, compañeiros. Veña. Hola. Mira que doradito, A ver isto, A ver isto que sale de aquí. Aí vamos. Mari, como están eses? Están ben, Ten moi boa pinta. A ver, vente por aquí, Mari, vente. Aí va. Vente. Non toques que Mira, queima, xa. Eu tamén. Mira como recende, Como ves ti? Moi ben, Sí. precioso. Aquí un poquinho dorado demais. No, pero- no, está ben. Quedoulle como che gusta a ti? Este, Sí. en realidad, ahora xa enfriou un pouquiño, para poderlo traballar, vale? Vale. Bueno, entón, mira, eu voulle poñer... Máis a televisiva. Está ben. Voulle poñer un Vale. pouquiño desta Algo salsiña para de baixo. presentar. Vai no presentar, ves? Que maravilla. Bueno, hai que dicir á xente que hai que deixar a refriar, Nós agora fixemos Claro. máis a televisiva, verdad, Mari? Que o forno estaba quentísimo, que sí? Estaba quente o forno. Entón xa refriou. Mira! E agora vamos a botar Hola. unha pouquiña amêndoa. Mira, botolle unha pouquiña amenda para que este Almendras. crujiente, Mari. E agora vamos a poñer Cacahué. os cacahué. Sí. Aí está. Eh? Ti vas a notar isto para na túa casa tamén facer así a presentación? Sí, pero eu xa fago. Fala así tamén? Claro. Sí. O que eu Eu fago dixen é que iba a así facer tal largo. cual, Mari. É así largo e despois botolle nata así alrededor coa manga pasteleira Meca. e despois adorno cos conguitos. Meca. Moi ben preparado,
Moi ben preparado. Merchi, ti podes ir preparando o teu, tamén, Mira como tembla, ten olliños, Tembla. No, está moi Tembla ben. e ten olliños, Está moi ben, está moi ben. Está moi ben, Moi ben. Estupendo. E agora vou Presentación aproveitar moi xa que boa. estou contigo para soltar a segunda pregunta, porque non a dixen. E a xente quere gañar cartos, entendes, Mari? Vamos facer a pregunta. De que son os flans que está facendo Xulio? De café. Estás seguro de que son de café? Hombre, Seguro? de café soluble. Digo que de café. 50 euros, por Bueno, favor. descafeinado, pero vamos a dar válido como café. Sí, café válenos, café válenos. Vale, de café soluble. De que son os flans de Xulio? 50 euros en xogo, podedes chamar ao Voltas co Prato e gañar 50 euriños para a cesta da compra ou para o que queirades. De café. Vamos con Merchi. Veña, vamos con alá. Merchi. Vamos con Vale. Merchi. Xa lle din o toquiño, hai que darlle para desmoldar o flan, sempre hai que darlle ese toquillo así, pa Hai que diante darlle pa atrás. un golpe, non? Sí, Un pa golpe diante de pa fe. atrás, Vale, así. tatas. A ver. Estos son fáciles. Ole. Ui, ese tembla máis, Ese Claro, temble. Ou son os nervios. Pero é que a min gusta. Espera, Ten a que min ser gustame así. que temble. Sabes, porque é como xelatinoso. Claro. Non, é máis Aí bonito estamos. que temble. Teñen moi boa pinta os dous. Teste que poñer aí para probar, Mari. Gustaronche? Sí, a pinta teñela moi A pinta boa. boa? Sí, sí, Vale, sí. pois ponte aquí. Ponte aquí, por favor, Mari. Ai, ti ves de Poio tamén ou de Pontevedra? Porque eu dixen Pontevedra. Pontevedra. De Pontevedra. Bueno, pois Mari de Pontevedra ten que probar os pratos do Voltas co Prato de hoxe. Ten dous flans fantásticos, un de café, outro de leite condensada, máis... De crema de aguardente. Non crema de fixeche a aguardente, pregunta. bueno. Por favor, Mari, vai probando os dous flans, vale? Eu, mentras tanto, vou intentar repartir cartiños, a ver quen está do outro lado do teléfono. Hola, Tere, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Chamas da Coruña, non? Sí, señor. Moi ben. Pois, Tere, eu non sei se eres moi de flan ou non, pero aquí podoche dicir que os que estamos cociñando teñen unha pinta maravillosa. Mira, encantamos dous, pero do café sobre todo. Ves? O do café, xa está. Está. Oiche, Mari. Oiches, Mari, dixo o do café que lle gustaba. Bueno, a que vai resolver isto vai ser Mari, quero que nos contes de que son os flans de Xulio. De café. Correcto, 50 euros que marchan para a Coruña. 50 euros. Gracias. Moitísimas grazas por chamar, vale, un bico enorme. Gracias. Veña, chao, chao, un bico enormísimo. Chao, chao, un bico. Chao, chao. Bueno, vamos alá. Mari, de Pontevedra, que trouxo o flan que lle fai aos netos, bisnetos, a familia inteira. Ten que decidir... que matrajante. Quen gaña o a Voltas co Prato do día de hoxe? O flan de café de Xulio ou o flan de crema de augardente de Merchi? A min este gustame moito. Parécese moito ao meu. Entonces, Ten moi bo sabor. entón, para ti gaña... Este. Xulio! É o vencedor do Voltas co Prato do día de hoxe. Outra vez, Está que o parte, Xulio, está que o parte completamente. Mari, moitísimas gracias por vir. Pasáchelo ben? Moi ben, Sí, moi ben, pois nós encantados de que estiveras con nós, vale? Gracias. Tens que vir outro día, vale? Bueno, señoras e señores, nós marchamos. Mañán hai máis a Voltas co Prato e hai máis quen anda aí. Chao, ata mañá, bicos.